Un total de 18 actuacións compoñen o programa Imos ao baile, que se desenvolverá ata o mes de xullo polas distintas parroquias de Ribeira. Os primeiros en disfrutalo foron os maiores de Ribeira, que onte mesmo asistían á actuación do grupo Charada. É un programa que, como dixen antes, está consensuado con todas as asociacións. Eles demandaron esta actividade. Nós creemos que tamén é unha actividade moi boa para as persoas maiores, porque aparte de facer exercicio físico, pois é unha oportunidade para tamén relacionarse socialmente e ter un envellecemento activo, que é o que se pretende. E bueno, gustaríame, a verdad, pois contar ca máxima participación de todas as persoas maiores do municipio, non? Os bailes terán lugar sempre en fin de semana ou días festivos, en horario de 8:30 da tarde a 11 da noite, e amenizados por un destes 4 grupos: Charada, Reflejos, Matices ou Mar da Vila. Comprenden días festivos, sábados, domingos, e o horario sería de 8:30 da tarde a 11 da noite, quer decir que é un horario compatible tamén ca convivencia veciñal, non? E, bueno, as instalacións onde se van a desarrollar estes bailes por parroquias son as seguintes: o Conservatorio de Aguiño, que en Aguiño vai estar o Clube de Aguiño, pero tamén vai estar o Clube de Carreira e de Castiñeiras, porque por acordo dos tres clubes, así se falou aquí en reunións que tuvemos previamente, verdad? Sí. Están aquí os representantes para corroborarlo, e acordamos que se facía no Conservatorio de Aguiño. No segundo é a Casa do Mar de Ribeira, a Sociedade Hijos de Palmeira, como ben dixo Antonio, o Centro Recreativo de Artes, como dixo o señor Digar, a Casa de Mar de Corrubedo, como ben dixo Estrella, o Centro Social Santa Uxía, como ben dixo Gloria, e o Centro Social de Oleiros tamén. O programa de actuacións foi consensuado cos clubs de xubilados de Ribeira, Palmeira, Aguiño e Corrubedo, así como o Centro Santa Uxía da Terceira Idade e a Sociedade Recreativa de Artes.